agora vamos a entrar nun debate sobre o problema do matrimonio civil, que cando se fixo a primeira modificación do Código Civil para que se pudese xente casar, non máis que pola Igrexa, a Igrexa Católica reaxiu metendo moito medo das mulleres, dicindo que iso iba a significar pois un problema para amas de casa que iban a quedar desconsumidas sin protección de ningún. E que ademais o matrimonio era o sacramento, a institución sagrada. Bueno, entón, mirade, Rosalía, de que maneira irónica se vai burlar deso. Pero con ironía, que era unha maneira tamén de burlar a censura. Vamos ver o poema Decides que o matrimonio por conta de Mon e de Luís. Decides que o matrimonio é santo e bueno. Serai, mas non casou San Antonio, por máis que o mesmo demonio tentou no facer ensayo. Cilicios, tantos poder, penitencias a lles dar, mais santo non houbo, a meu ver, que dos casados quixer capesar a cruz cargar. Nin os santos padres todos, de quen tes tantos escritos e alabas de varios modos, quixeron naqueses lodos meter que vos